Respostar o señor Ares, porque parte desta pregunta vai dirixida polo seu nomeamento como director de asistencia sanitaria do Servizo Galego de Saúde, ainda que desgraciadamente non só el o que ten, bueno, o que ten intereses na sanidade privada, sino moitos máis como vamos a comentar agora, non? O temos comentado xa en múltiples ocasións, non é unha cousa persoal de ningún individuo ou ninguna persoa que traballe nesta Consellería de Sanidade. En xeral, se está introducindo vía colaboración público-privada e vía introducción dos intereses dos lobbies empresarias na nosa sanidade, pois unha privatización silenciosa, poderíamos dicir, a traverso de varios métodos. Temos moitos exemplos, os temos comentado aquí, de persoas pois, como a propia Consellería de Sanidade, que foi exdirectiva da nosa terra, antes de renovar o concerto con Povisa, que a súa filla traballaba na asesoría en Pricewaterhouse, que asesorou a Xunta de Galicia para elixir a esa Unión Temporal de Empresas insolvente, por certo, para o novo Hospital de Vigo, un informe que, por certo, non sabemos onde está, pero custou 220.000 euros. Que a empresa que despois relacionaremos co tema de Sedisa para implantación da xestión clínica que utiliza o modelo FQM da Axencia Europea que traballa con este tema a xestiona directamente pues, IBM con servizos con datos, accesos a datos sanitarios por todo o mundo. Temos a Roma e Becaría, xa nomeamos en moitas ocasións, é consellero de Sanidade, presidente do Consello de Estado, que pertence a diversos consellos de administración de fundacións, como por exemplo pode ser algunha das que ten concertada o Servizo Galego de Saúde para hemodiálise, o cal é un conflito de intereses evidente e claro. Temos a Galaria presidida por unha exdirectiva de Deloitte, de Arthur Andersen, etc., etc., etc. Poderíamos seguir. Aquí nos lles preguntamos si vostedes, ante todos os múltiples datos de conflitos de interese que temos a miúdo, si teñen pensado aplicar un réxime de incompatibilidades ás súas e aos seus cargos, altos cargos, xerentes e demais cargos de responsabilidade, e cal é o motivo da permisividade ante os evidentes conflitos de interese entre ante a defensa da empresa privada en sanidade e a defensa do sector público nos cargos de responsabilidade, altos cargos e xerente. Cal é o motivo da participación destas persoas e a propia conselleira das actividades dos mencionados lobbies e asociacións patronais? E, por poñer un exemplo, que é a xustificación concreta da presenza do responsable da área de xestión, Marcos Santos, nunhas xornadas do lobby empresarial AECOC o día 6 de maio de 2015. A nos parécenos un escándalo. Este señor foise a un congreso do sector de saúde de AECOC, que é unha asociación empresarial, un lobby que, obviamente, defende os intereses das empresas integrantes, pois do mesmo, pois... está integrado por moitísimas empresas, como poden ser o Corte Inglés, Pascual, Carrefour, Mercadona, Nestlé, Unilever, etc., etc., son un montón, e que teñen diversas áreas e, no caso da sanidade, traballan, sobor de todo, pois, na introdución das empresas informáticas dentro dos sistemas sanitarios. E, de feito, este señor, Marcos Santos, participaba, pois, como responsable de Innova Saúde, de Hospital 2050, nunha ponencia chamada Transformando a Sanidade Pública Galega e nunha mesa chamada Compra Pública Innovadora Cooperación Rentable. É dicir, este señor actúa como comercial, pois, participando cun lobby de empresas que evidentemente o que defenden son os intereses das propias empresas, como é lógico, e neste caso a empresarialización e a introducción destas empresas na sanidade pública. E ademais, teñen un proxecto dun grupo de traballo de intercambio electrónico de datos sobre comercio electrónico na sanidade e impulso pois deste intercambio electrónico de datos dentro dos sistemas sanitarios para facilitar os negocios das grandes empresas. Non en van, el Corte Inglés xestiona grande parte dos datos sanitarios de moitas comunidades autónomas, non? E temos aquí, por exemplo, xa o teño comentado en múltiples ocasións, Indra, pois que xestiona as nosas historias clínicas, o sistema de receita electrónica, o fondo Netacede, a banca xestionan a cita previa, Telefónica xestiona as nosas telecomunicacións, é dicir, o que hai en boga, en marcha, é unha privatización de facto do sistema de información do sistema, valga a redundancia, público sanitario.
E, polo tanto, que estas persoas que son membros integrantes da sanidade pública, que deberán estar a defender a sanidade pública, é inexplicable como se lles permite participar cos lobbies privados e cos lobbies empresariais. Sucede, por exemplo, nos dimos unha rolda de prensa cando se nomeou a Ramón Ares, que estivo aquí fai uns intres, porque, evidentemente, este señor é vocal, igual que o excedente do Chubi Mario González de Sedisa, que é un lobby empresarial de empresa de xerentes da sanidade. E, polo tanto, defende a xerentes públicos e xerentes privados, pero que defende claramente a empresarialización da sanidade pública, é dicir, que as empresas pasen a facer negocio. De feito, varias das cousas que defenden son a laboralización do persoal público sanitario, é dicir, que perdan a súa condición de persoal estatutario e, polo tanto, primeiro paso para a privatización, que era un dos temas que se debatían no marco do debate da xestión clínica. A hospitalización a domicilio para reducir gastos. O ticket moderador para limitar o acceso a servizos que son caros, é dicir, que as persoas con baixos recursos, os pobres deste país e do resto de países do noso Estado non poidan acceder pois aos servizos que sexan máis caros. Cobros por alimentación, non sei se lembra cando o señor Feijó o defendeu na anterior legislatura, logo tivo que autoemendarse, etcétera, etcétera. Defenden este tipo de cousas e, pois, precisamente, o señor Ares, que é vogal, organizou varios dos encontros de Sedisa, concretamente os de Galicia, 2011-2013, o de Bayona e o de Coruña, no que ademais participou a señora Mosquera, conselleira de Sanidade, participou pois o propio Ramón Ares, é dicir, é un escándalo. Participa o señor Mario González, participa Vilanova Fraga, xerente do Chuac, participaba Pablo Torres Arrojo, que era o director xeral de Recursos Económicos, que vostedes cesaron, vostede non, pero a Consellería de Sanidade cesou no seu momento. É dicir, aquí hai unha porta xiratoria moi peligrosa e un conflito de intereses moi evidente, polo que nos preguntamos e trasladamos a nosa inquietude. Como se pode estar permitindo todo isto? Pero é que, ademais, pois, o propio señor Ares fixo en múltiples ocasións declaracións a favor da introdución da empresa privada dentro da sanidade pública, é dicir, da privatización. E, polo tanto, entendo que vostedes terían que dicir algo sobre isto. Como é posible que a persoa que ten que responsabilizarse da asistencia sanitaria pública sexa unha defensora da introdución da empresa privada? Como se pode tolerar isto? Temos falado en múltiples ocasións tamén do Club Gertech, xa nomeei algunhas persoas que participaron nestas charlas, quen patrocina estas, todas as empresas. Tardaría moitísimo, necesitaría moitos minutos para falar de todas as empresas que patrocinan e que, ademais, neste caso, tamén defenden a derivación do orzamento público para as empresas de alta tecnoloxía, é dicir, un negocio. E, no caso de Sedisa, volvamos hacia atrás, está patrocinado por dous grandes laboratorios como son Celgene e Janssen, que nos venden importantes fármacos como poden ser para hepatite C, precisamente para o mieloma múltiple. Por lo tanto, pregunto y remato también, aparte de las preguntas que xa formulei, cal é a relación entre ditos conflitos de interés e as privatizacións sanitarias, sobre todo no que atinxe as innovacións sanitarias e tecnolóxicas, e cal é a relación entre ditos conflitos de interés e as chamadas portas xiratorias. Máis nada por agora. Moitas grazas, señora Solla. Para respostar, ten a palabra o señor Fernández Campa. Moitas grazas, señora presidenta. Buenos días, señora diputada. Vaime permitir que empiece a mi intervención confesando o meu...